As últimas obras impulsadas polo Goberno de Muros avanzan a bo ritmo. Estas a piques de rematar traballos como o saneamento en Serres ou a rehabilitación da escola unitaria desa mesma parroquia. O Concello de Muros comezou no pasado mes de setembro 5 obras nas que inviste máis de 1,1 millóns de euros, coas que se busca mellorar os servizos e infraestructuras públicas da vila. A alcaldesa muradá María Lago apuntou que estes traballos están xa moi avanzados. As obras de mellora no saneamento na marxa esquerda de Serres é unha obra que contamos que se acabará probablemente en uns 15 días e que supón a eliminación de varios puntos de verquido que ian directamente ao areal da Virxe do Camiño, mellorando moi considerablemente a calidade da auga das mesmas. Outra actuación que progresa nos tempos marcados é a rehabilitación da antiga escola unitaria de Serres. É un proxecto que estamos levando a cabo en colaboración con a Disbismur e con mulleres do sector pesqueiro para a creación dunha aula sostible que se chamará Aula Sostible dos Outeiriños e un espacio de educación ambiental. É unha obra que recupera un antigo edificio indiano que foi escola unitaria da parroquia de Serres e que a verdade é que, a nos gustanos moito por toda o contido do proxecto, non só a rehabilitación do edificio. Tamén están prácticamente rematadas as melloras de camiños en Tal e a Velleira. Polo que nos din directamente dende a obra, que probablemente esta semana xa queden listas, son un camiño en Cabanas en Tal, que a verdade é que tiña moita falta, había moitas reclamacións veciñais, porque, había moito tempo que non se actuaba nel, estaba en moi malas condicións, e igualmente pasaba o mesmo na parroquia da Velleira co camiño de Somorto. Están prácticamente listos, quedaban pendientes de botar o formigón. E logo está xa tamén prácticamente listo para comezar a traballar, nesa aínda non comezaron, as obras de saneamento na Ribeira do Maio, en Esteiro. Obra que estiman se desenvolva ao longo do mes de novembro. E todo o proceso administrativo vai ben, comezarán no mes de novembro, pero é unha obra que xa vai con cargo ao orzamento do ano 2025. Entón, aínda que se prolongue no ano 26, ten o orzamento totalmente adxudicado deste ano. Lago recorda que grazas a estas actuacións pódense recuperar infraestructuras ata o de agora inservibles, como a antiga escola unitaria de Serres. Estáse rehabilitando porque o edificio non estaba en condicións, estaba non en ruínas, pero casi, estaba totalmente inservible, pero neste caso falamos dunha rehabilitación que alberga todo un proxecto en colaboración con distintas entidades e con contido tanto no eido da educación medioambiental como no eido da inclusión da man da Disbismur.